Ola, eu son Nico de segundo de ESO e hoxe vouvos resumir o capítulo A canción de Sálvora, do libro Acordes náufragos. Esta historia empeza con Xoán, o protagonista, que creceu sendo orfo, xa que súa nai morrera e outros familiares suicidáranse. O mesmo día do naufraxio de Santa Isabel, el soñou que estaba no barco cunha rapaza chamada Nereida Cercen, que tocaba moi ben a guitarra. De súpeto espertou e en daquel soño non volveu a dormir, por temor a que volvese a ocorrer o naufraxio. Logo de un tempo tomou a decisión de ir a Ribeira ao rexistro da xente que morrera naquel naufraxio, e o nome da súa amada non estaba alí, así que estaba viva, e logo de investigar soupo que vivía en Montevideo e que eso ocorrera de verdade. Lea o libro para saber como segue. Autor: Antón Ribeiro Coello é un escritor galego, nacido en Xinzo de Limia en 1964. Estudou Dereito na Universidade de Santiago, pero a súa verdadeira paixón sempre foi a literatura. Comezou a escribir dende moi novo e hoxe en día é un dos autores máis recoñecidos da literatura galega. Entre as súas obras máis destacadas están As rulas de Bakunin, La hora no deserto e A ferida do vento. Ao longo da súa carreira recibiu numerosos premios, incluído o Premio García Barros e o Premio de Crítica Galega. Personaxe favorito. O meu personaxe favorito é Xoán, xa que sempre quixo encontrar a súa amada. Opinión persoal. A min este libro gustoume moito, xa que se explica moi ben todo. O que non me gustou moito é que ten un vocabulario algo difícil, pero aínda así recomendo. Adeus!